Do mellor leite autóctono e das mans dos nosos magníficos artesáns nace o noso queixo. Tenros, curados e tetilla con denominación de orixe protexida. Todos eles artesáns de máxima calidade e o mellor prezo. Mércaos a prezo de fábrica nas nosas instalacións na carretera de Fátima. A peza de 800 gramos por tan só 4 euros. Ven a probalos. Despois de percorrer o camiño de Santiago, correndo en 5 días e medio dende Francia, a modo preparatorio, agora sí, o atleta aventureiro chantadino Fernando Ibarra xa está de camiño cara a unha das probas de atletismo de maior dureza do mundo, os 6 días de Francia, que se celebran estes primeiros días de agosto en Privas, na Costa Azul. Esta semana falábamos con él e hai unhas horas partiría de cara a esta cita, co reto de enfrontarse ao límite físico-mental. O domingo xa estaremos dando zapatillas. Como me vexo? A ver, si valeu moito este entrenamento. Para que esta semana é dura, porque claro, o baixón físico e psicológico, o cansancio mental tamén está pasando factura agora, máis que cando rematei. A prova é unha prova de ultra resistencia, son 6 días nos que se dan a saída e a chegada nada máis. O sea, empezas a correr, que recordar, as 4 da tarde, o día 2, 2 de agosto ás 4 da tarde e remates o día 8 ás 4 da tarde. É un circuito de 1 km, das revoltas, e nada máis, o que sea máis forte física e psicolóxicamente, o que faga máis quilómetros, pues, o que gaña. Tes unha área de descanso, non estás obligado, tamén é imposible correr sin descanso. Podes comer e beber andando, non tens por que ir correndo, pero dormir, tens que dormir algo, o corpo 6 días sin dormir non pode ser. Un pouco que fai a xente, pois, boa, a élite que vai, pois, dorme 3, 4 horas ao día, un pouco que foi un pouco que intentei emular eu no camiño. E logo, pois, foi pequenos descansos, bueno, máis que nada para reparacións, digamos, ¿no? Típico de ampollas, uñas, e estas historias que van surxindo. E a prova, pois, eso, son 6 días dándolle caña para diante, e o que máis que quilómetro faga, pois, o máis tonto o campeón, chamalle como queiras. Falábamos antes que o máis duro psicolóxicamente, sobre todo, un circuito pechado, non ten nada que ver con facer o Camiño de Santiago, como ves de facer. Sí, o Camiño de Santiago, pues, falábamos de aventura, falábamos de, bueno, risas, houve momentos bons, había tal, visitaxe, conoceche, o cambio de paisaxe, bueno, eso. Ali non, ali dentro dun circuito a dar voltas, a dar voltas, a dar voltas, e psicolóxicamente a partir do tercer día faise moi duro. Estuve mirando un pouco para min era a primeira vez tanta distancia, pois estuve un pouco mirando a experiencia dos demais, e empezou un número grande que logo abandona, e a maioria dos que abandonan, pois, justifícanse co tema psicológico. O sea, o tercer día o corpo xa non ten forza para seguir, entón tens que tirar ca cabeza por ir, que canto máis rápido vayas, máis che falta, porque é así, canto máis rápido máis che falta. Entón, estas cousas despois é moi difícil razonalas e virte arriba e non sufrir un baixón e abandonar, que porque vas aí. Eu creo que non no límite, levar do outro lado do límite, entonces moi fácilmente te quedas ali. Bueno, vamos a pensar no positivo de superar ese reto, ¿no? Sí, vamos a ir con eso, porque senón vamos a intentarlo nun reto destos, sinceramente, non, o reto está en volver con vida. Non, cando vas a un maratón dices, bueno, vamos a cabalo, pero lo dices así que a boca pequena, porque levas os teus tempos estudiados, levas todo clavado, sabes que no minuto 5 pasas por en tal lado, o sea, no kilómetro 5 tal lado, no media maratón en tal lado, va todo moi estudiado. Bueno, podese dar alguna cousa, alguna circunstancia que o tira baixo, pero normalmente non falla. Pero nesto vir con vida será o primeiro objetivo, e o segundo, vir con vida, que as dúas pernas sería vir hasta de contento. Por lo tanto, non che digo nada, que se veño inteiro, pois, vamos, xa me dou moi, moi por satisfeito. Bueno, estou segura de que sí. Moitísima sorte. Bueno, pois, moitas gracias. Bueno. E ánimo. Esperemos que nos chegue con sorte sola, pero bueno.